Bueno, pues buenas tardes a todos y a todas. Bienvenidos a esta presentación del libro Alejandro Viana, un galego a fronte do rescate dos refugiados republicanos, que acabamos de ganar, con el que acabamos de ganar el premio de investigación Antón Losada Diéguez. Para nosotros, el broche de oro al trabajo ímprobo de Roberto Mera na recuperación da memoria de Alejandro Viana, que, ademais de ser un diputado republicano, foi o seu tío bisavó. Este libro ten esa doble dimensión de investigación histórica e tamén de tributo familiar e sentimental do autor cara ao personaxe. O book trailer eu vino xa moitas veces e cada vez se me pon a carne de galiña igual. Como vedes, a historia de Alejandro Viana dende os comenzos, desde a súa xuventude ou madurez en Vigo ata o seu exilio en México por culpa da Guerra Civil. Polo medio, toda a peripecia e todo o que viviu en Francia para contribuir á evacuación dos refugiados en un servizo que creou o Goberno da República en Francia. Ben, eu non me vou a estender máis. Temos con nós para presentar este acto e falar un pouco do libro a Carlos Font, que ven en representación do alcalde, que estaba previsto en principio a súa asistencia, pero non puido vir. Comezamos o acto. Vos rogo que apagades os móviles e lembraros que fora está un punto de venta de libros e que ao final de todo podedes darlle ao autor para asinar. Ademais, tamén, cando terminemos, abriremos un turno de preguntas, se queredes facer alguna pregunta ou algún comentario. Así que gracias outra vez por vir e comezamos, Carlos. Muy bien, bueno, buenas tardes a todas y a todos. Buenas tardes y bienvenido a Roberto, y también saludar a Edurne. Y, bueno, efectivamente, como se decía, no ha podido estar aquí el alcalde como hubiera sido su deseo, pero bueno, estas cuestiones de agenda y demás lo han hecho imposible. Yo tengo la teoría de que conocemos muy poco nuestra historia y, en consecuencia, a personajes que forman parte de nuestra historia. Y esto es aplicable al Estado español, es aplicable a Galicia, es aplicable también a nuestra ciudad de Vigo. Y este libro de Alejandro Viana creo que lo confirma totalmente. Tenemos un profundo desconocimiento sobre personas, sobre obras. Lo tenemos en general, evidentemente, pero luego tenemos también específicamente. Y el libro arranca con una fecha, con esa fecha fatídica de 18 de julio de 1936, en el que se inicia la Guerra Civil, y efectivamente, si el desconocimiento sobre personajes históricos y la obra que realizaron es en ocasiones ciertamente importante, esos 41 años hasta que recuperamos la democracia todavía fueron una losa mayor sobre las personas que hicieron mucho, y creo que estamos ante un ejemplo muy concreto, ¿no? Y la prueba está, se hablaba de la relación familiar entre Roberto y Alejandro Viana, pero evidentemente se reconoce en el libro que ha sido un trabajo de 10 años. Es decir, esa dificultad para buscar en la obra, en las realizaciones y en la trayectoria de alguien como Alejandro Viana, si a alguien próximo a la familia le ha costado 10 años, alguien familiar le ha costado 10 años, pues es de imaginar la dificultad y el desconocimiento que tenemos. Es un libro que apela a la memoria histórica. Y la memoria histórica, más allá, en mi opinión, más allá de discursos políticos interesados, es absolutamente necesaria. Y este libro es un reconocimiento dentro de ese concepto de memoria histórica, porque, como decía, el libro se inicia el 18 de julio de 1936. La verdad, como decía Edurne, impacta ver este
reportaje, este inicio que hemos tenido, porque son imágenes que en color estamos viendo ahora en las televisiones con la guerra de Ucrania, y ciertamente creo que no pensábamos que pudiéramos llegar aquí. Bueno, yo creo que Alejandro Viana, por todo lo que se relata en el libro, es un hombre que ayudó profundamente a los demás. Hay un tercer apartado en el libro, la tercera parte, se titula Solidaridad, y el capítulo 8 de esa tercera parte de Solidaridad literalmente se titula Facer o ben. Y creo que eso define mucho su trayectoria, define mucho ese talante humanista que tenía y que se describe en el libro, porque evidentemente facer ese ben le supuso pagar con su vida. Creo que hay algo tremendo para cualquier persona, y es morir en el exilio. Y creo, y lo comentábamos ahora al entrar, que también Alejandro Viana rompe otro cliché de los muchos que hay, que era una persona que era empresario legítimamente y también era un político progresista de izquierdas que efectivamente desde aquella fecha fatídica a lo que se dedicó fue ayudar a los demás. Por lo tanto, creo que el libro era una necesidad, precisamente por el desconocimiento del que hablaba desde el principio. Y yo se lo decía antes a Roberto y a Edurne, evidentemente cada uno en su medida, pero creo que es un acto de generosidad por parte del autor, dedicar tiempo, mucho tiempo, independientemente de esa vinculación familiar, a hacernos conocer a un personaje como Alejandro Viana, y también de la editora, porque detrás de un muy buen libro puede ser que no haya el empeño de una editorial, de una persona que tire para adelante. Con lo cual creo que ese acto de generosidad, mi opinión, compartido, creo que es de agradecer, y que desde la sociedad, de los que estamos aquí, pero el conjunto de la sociedad, por conocer, por permitirnos conocer a alguien desconocido, ciertamente es de agradecer. Creo que es un premio absolutamente merecido el que ha recibido, y como reflexión y desde el desconocimiento que tenemos de Alejandro Viana y que este libro nos permite conocerlo, bueno, me pregunto cuántos libros quedan pendientes, de cuántas personas, de cuántas trayectorias absolutamente ejemplares, pues seguro que muchos, ¿no? Y bueno, he oído en ocasiones que Vigo es una ciudad reciente, sin historia, y creo que esto lo confirma, y muchas más cosas. El cronista oficial de la ciudad, Ceferino, contribuye mucho con sus artículos a que muchos apartados que desconocemos de la historia de esta ciudad los podamos conocer. Bueno, el desconocimiento que tenemos, la necesidad del libro, la gran oportunidad de conocerlo, creo que nos ubica perfectamente en la labor que cumple el Club Faro. Creo que es un espacio de encuentro cultural, que evidentemente los que venimos de forma habitual a las conferencias que hay en el Club Faro, hay una variedad muy importante, pero creo que el día de hoy es especialmente significativo precisamente por ese desconocimiento. Creo que esta conferencia, creo que esta presentación de este libro es un servicio a la ciudad por el que creo que debemos de estar agradecidos. Y me quedo para terminar, porque evidentemente no me quiero alargar, lo que queremos todos, yo también, es escuchar a Roberto, pero me quedo en la nota del autor, en las primeras páginas, termina diciendo que es un libro de una historia real y verídico de hechos históricos. Y por lo tanto, encantado de escucharle. Muchas gracias. Bueno, boas tardes. Non sei se se escoita ben. Sí, non estou acostumado a estes aparellos. Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas a Edurne, moitas grazas a Carlos pola súa presentación. Grazas ao Club Faro tamén por darnos a oportunidade de dar a coñecer a figura de Alejandro Viana aquí na súa cidade de adopción, en Vigo. Este traballo de investigación que fixen durante todos estes anos, que agora quedou plasmado parcialmente neste libro que vimos de publicar, a mí realmente é o máis importante que fixe na miña vida, non? A mí provocoume unha sensación como a de estar resucitando a un morto, non? A unha persoa que estaba morta
e esquecida. De alguma maneira, con este traballo sentín que de algún xeito devolvía a vida ao meu tío bisavó. Eu realmente sobre Alejandro Viana escoitei falar xa dende moi pequeno, non? Eu, cando era neno, iba a casa do meu avó de Ponciano Mera Viana, saía de vez en cando a relucir o seu famoso tío Alejandro, que fora deputado, e por outro motivo de orgullo na familia, tivéramos un deputado na familia, e que morrera en México. Pero máis nada, non? Simplemente eses eran os dous datos e non se falaba máis nada. Era moi querido, o meu irmán pequeno chamamos Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro, e moitos Alejandros na familia tamén por ese mesmo motivo, pero tiveron que pasar realmente moitos anos para chegar a descubrir quen era realmente Alejandro Viana. Xa estamos falando xa do ano 2000 aproximadamente, cando un xa ten unha certa formación política e uns coñecementos históricos, e un sabe que México foi o destino dunha parte importante dos exiliados, pois un día de casualidade formulei a ecuación na miña cabeza e dixen, o famoso tío Alejandro, deputado en México, a ver se foi deputado republicano e morreu no exilio. E decidí preguntarlle ao meu avó, que efectivamente me confirmou esa hipótese, non? E nese momento o meu avó sacou un cartafol que tiña nun caixón guardado con algúns papéis mecanografados por él, con datos sobre a vida de Alejandro Viana, e tamén sacou, bueno, esta foto que está ao lado é o meu avó, por certo, porque de alguma maneira a persoa que nos conecta con ese pasado, que de alguma maneira contribuiu a traer a Alejandro Viana a este presente. É un avó precisamente na Guerra Civil, no frente de Teruel, no ano 38. Dicía que entre os papéis que tiña o meu avó estaba este recorte do Faro de Vigo, esta crónica de Gerardo González Martín sobre a historia de Vigo, donde se falaba xa de Alejandro Viana, que foron persoas moi relevante na historia de Vigo, o primeiro terzo do século XX. Tamén se adiantaban unhas cuestións relativas ao seu traballo humanitario no exilio. Claro, entre isto e algunha foto que tiña o meu avó ligada, o primeiro que dixe, bueno, isto aquí hai que investigar, haberá que averiguar todo o que se poida sobre este home, non? Non había máis que a isto. E a partir de aí empeza xa unha investigación que, bueno, foron 10 anos, bueno, a realidade continúa a día de hoxe, me siguen aparecendo cousas, afortunadamente, coa digitalización de arquivos, etc. Pero, bueno, a partir de aí empeza a investigación, coas fontes orais que ainda vivía naquel momento, cos arquivos familiares, onde, afortunadamente, atopei moitísimas fotografías, álbuns de fotos fantásticos, e xa outra investigación en arquivos, en Galicia, en diferentes lugares de España, en Madrid, en Salamanca, no País Vasco, en Portugal, en Francia, en México, en hemerotecas, el pueblo gallego, Faro de Vigo, en bibliotecas, buscando libros descatalogados de memorias de exiliados. Bueno, ao final todo ese traballo, o que me puxe manifesto que Viana deixaron un rastro documental espectacular, inmenso, non? Ao longo de toda a súa vida, e que era unha vida realmente increíble e admirable, que me daba a coñecer máis unha persoa íntegra, unha persoa xenerosa, unha persoa entregada, primeiro, á súa cidade de adopción, a Vigo, e despois aos refuxiados republicanos en Francia. Bueno, Alejandro Viana naceu en 1877 en Ponteareas, nunha familia moi humilde, aí na Praza Maior, nun calexón que hai ao fondo da Praza Maior de Ponteareas, pero el xa, moi novo, con 14 anos, se marcha, bueno, máis que marchar, o mandan para Vigo, porque, según dicían na familia, o rapaz tiña capacidades, tiña aptitudes, e o mandan a traballar a negocios de familias adiñeiradas ponteareas que están afincadas en Vigo, os Arbones, os Garra Casteñanzuelo. Comeza a traballar como dependente de comercio nos negocios dos Arbones, el se instala na Rúa Urzai, e ao mesmo tempo empeza a cursar estudos mercantís e contables no Centro de Instrucción Mercantil. Isto sabemos polos ecos de Sociedade do Faro de Vigo de finais do século XIX, onde se contaban estas cousas de detalle. E tamén ao mesmo tempo funda a Asociación de Dependentes de Comercio de Vigo, xa demostrando un pouco o seu compromiso social e o seu interese pola defensa dos intereses, neste caso, do seu gremio. Pero froito desa formación e das súas capacidades, bueno, estos son imaxes así dos primeiros tempos del en Vigo, como digo, froito da súa formación, desa formación que foi adquirindo a un xeito un pouco autodidacta, el en 1901 se converte en xerente desta empresa, Jimeno e compañía. Por pouco tempo despois se convertirá xa en socio, un dos 4 socios desta empresa que vai marcar a súa vida e vai marcar, ademais, en moi boa medida a súa fortuna. Era unha empresa dedicada, como vedes aí, á exportación de ovos. Tiñan casi como monopolio da recollida de ovos no sur da provincia de Pontevedra, todo o norte de Portugal ata Matosiños, con almacéns en moitísimas cidades e vilas,
cunhas instalacións centrais en Guixar, unhas instalacións industriais, con cámaras frigoríficas que eran toda unha innovación, estamos falando da primeira década do século XX. Bueno, era unha empresa que movía un volume de mercancía, de producción e de negocio espectacular, e é o que explica efectivamente a fortuna que finalmente acabará conseguindo Alejandro Viana. En teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo na primeira década do século XX, a exportación de ovos aparece como unha exportación, como un sector que ocupa o 20% das exportacións no Porto de Vigo, que está ao mesmo nivel que as exportacións de conservas. Cando conserveiras había entre 10 ou 20 na ría de Vigo nesa época, e empresas dedicadas a esta actividade prácticamente só había a que dirixía Alejandro Viana. Isto é o que explica que no ano 36, cando a Garda Civil fai os seus informes ao Alejandro Viana para procesalo por responsabilidades políticas, cifra o seu patrimonio nunha cantidade que trasladada con certo rigor a euros actuais, estaríamos falando de entre 3 e 4 millóns de euros actuais. Bueno, pouco tempo despois, el se converte tamén en conserveiro, vai ser directivo da Unión de Fabricantes de Conservas da Ría de Vigo e comeza xa tamén a destacar pola súa visión empresarial, a súa aposta pola internacionalización da economía viguesa e pola excelencia na actividade empresarial. De feito, nun acto no círculo mercantil, intervén nos seguintes termos, vou lelo textualmente: y los fabricantes tenemos que aspirar a llevar a los mercados productos capaces de sostener la competencia con las procedencias de otros sitios. Pero está sucediendo que el pescado cogido de noche llega a las fábricas sin escamas y en deplorables condiciones. Con la sardina que se pesca de noche solo podemos ir a Cuba, a Centroamérica y a otros mercados parecidos. No es posible que vayamos a Francia, Inglaterra y Alemania, donde se quiere sardina buena, fabricación esmerada. Es necesario acreditar nuestras marcas y que de este crédito depende el precio, es cosa que a nadie puede ocultársele. Isto é unha intervención na primeira década do século XX dun empresario vigués. Ben, ao mesmo tempo, el se converte tamén nestes anos en representante dos exportadores do Porto de Vigo. De feito, xestiona en Madrid a rebaixa dos prezos dos fretes dos vapores de Brasil, de Uruguai e de Argentina. Reclama tamén que as compañías navieiras reserven para Vigo 200 metros cúbicos de cabida en cada viaxe e que se grave cun imposto aquelas navieiras que non o fagan. En 1908 el casa con Josefina Dotras Fábregas, polos apelidos a vos imaginaredes, de familia cataláns que viñeran no século XIX para Galicia, dedicados a salgadura. Ahora xa se están dedicando neste momento ás conservas Dotras. Depois dese casamento, el vaise desplazar a vivir a Teis, a Canadelo. E esa actividade económica vai se ir ampliando nos anos e nas décadas seguintes. Será vogal da Caixa de Aforros de Vigo, vai ser tamén accionista do Banco de Vigo, vai ser membro da Comisión de Accionistas cando se produza a quebra desta entidade financiera, vai ser o vicepresidente da sociedade, do Consello de Administración da promotora que construe o Estadio de Balaídos a finais dos anos 20, un proxecto de Genaro de la Fuente. É socio de diferentes empresas, como por exemplo Viana Bandeira Compañía, unha empresa dedicada á pesca, co empresario portugués Antonio Bandeira, o comercializador de viños de Porto a través de Bodegas Bandeira, que tivo as súas instalacións, como seguramente moito recordaredes, no barrio do Calvario, ata os anos 80, onde hoxe hai un centro comercial. Acabará sendo presidente dunhas das principais empresas da cidade no primeiro terzo do século XX, Tranvías Eléctricos de Vigo. É o fundador e presidente da Sociedade Aseguradora Mutua Automobilística Viguesa, a primeira compañía de seguros de vehículos da cidade, e a súa actividade non vai a centrarse únicamente en Vigo, en Galicia, sino que el desenvolve unha parte importante da súa actividade empresarial en Portugal. Tanto é así que mo avó recordaba perfectamente que Viana tiña alugada unha habitación todo ano nun hotel en Porto, porque as súas estancias en Portugal eran tan habituais e tan prolongadas que xa tiña unha habitación nun hotel. Hai que ter en conta, bueno, el ali teña moita relación con, por exemplo, co banqueiro Luis Ferreira Alves, un banqueiro de Porto moi coñecido, pero Jimeno e compañía tamén exportaba, porque tiña tamén actividade en Portugal a través do porto de Leixoes. Bueno, na actividade social que parella esa actividade empresarial, ele é un dos socios fundadores do Ateneo a principios dos anos 20 aquí en Vigo. É directivo e acabará sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, toda unha institución nesa época, como ben sabedes, e en 1923 funda, con Portela Valladares e varios vigueses máis, a Sociedade Editorial Vigo, que vai publicar El Pueblo Gallego, un dos principais xornais do noso país no primeiro terzo do século XX. El vai ser o primeiro conselleiro delegado
desta empresa, desta editorial. Vaise tamén o vogal da Unión de Entidades Viguesas, o vogal da Liga de Inquilinos e Veciños de Vigo, e toda esa actividade social tamén se vai enfocar moito o que é o altruismo, a filantropía, todo o que ten que ver coa xenerosidade que o marcou ao longo de toda a súa vida. Incluso no ámbito máis persoal, el non tivo fillos, pero na primeira década do século XX decide acoller a 6 sobriños que quedan desamparados cando a súa irmán morre e os seus fillos quedan abandonados por parte do seu pai, chegan a Ponteareas descalzos, eso recordaba ainda o meu avó, e Viana e a muller deciden acollelos como se foran os seus fillos e coidalos na súa casa, no seu fogar, darlles educación, etc. etc. Bueno, ademais diso, ele é directivo da Casa da Caridade, con Eugenio Fadrique, crea a Fundación Alejandro Viana de Apoio á Infancia e o fai ademais cos cartos que se recadan nunhas homenaxes populares que lle fan a él e a Cesario Corbal, recadando fondos na cidade de determinados persoeiros moi coñecidos de Vigo, e el decide destinar eses cartos a crear esa fundación para que eses fondos se invirtan en axudar aos nenos e nenas. Mostra dese altruismo, desa actividade, pois por curiosidade, aquí tens, por exemplo, unha noticia que sale no Diario Galicia dun partido benéfico entre o Celta e Porto que organiza Alejandro Viana en Portugal para recadar fondos para o Sanatorio Marítimo do Norte, un sanatorio portugués. Bueno, aparece con moita frecuencia nos xornais facendo doazóns á Biblioteca Mariñeira de Bouzas, é un dos favorecedores, así como se definía naquela época, da Volta Ciclista a Galicia con Valentín Paz Andrade, é socio cooperador da Orquesta Filarmónica Viguesa, e así un longo etcétera. Bueno, como consecuencia desta intensa actividade empresarial e social, pois Viana vai tecer unha rede de amizades co máis sobranceiro da cidade de Vigo e incluso de Galicia, non? Ele é íntimo amigo xa dende a infancia de Amado Garra, pontearián, abogado, líder agrarista, republicano, afincado aquí en Vigo, que será alcalde de Vigo tamén na Segunda República. É moi amigo tamén, íntimo amigo de Cesario Corbal. Aquí o vedes nunha fotografía con el en Mondariz Balneario, pasaban moitas tempadas en balneario os dous, Dr. Corbal, o médico dos pobres, tamén sobradamente coñecido aquí na cidade, vemos tamén noutra imaxe nunha excursión en Mondariz Balneario. É moi amigo tamén, ten unha estreita relación con Gregorio Espino, vai nacer tamén por razóns políticas, pero tamén do punto de vista persoal, é íntimo amigo do arquitecto Gómez Román, de Luciano Vidán, o xerente da Caixa de Aforros de Vigo, que é o secretario do Seminario de Estudos Galegos, de Eugenio Fadrique, con quen comparte moitas actividades, tanto empresariais como sociais, de Ricardo Mella, de Martín Echegaray, de Eugenio Arbones, o xinecólogo tamén ponteareán, e así tamén un longo, etc. Bueno, Viana, de alguma maneira, formaba parte do que Xesús Giraldez denomina, e o cito textualmente porque creo que ven moi ben a colación, unha élite conectada mediante redes empresariais que crearon unha atmosfera na que se valoraban os comportamentos creadores de reputacións e merecedores de confianza. A honradez, a responsabilidade, a ponderación, a discreción eran cualidades persoais encomiables, pero tamén activos que aseguraban expectativas e incentivaban negocios nun ambiente que forzaba a asunción de compromisos públicos, que será o que abordemos agora de seguido, esos compromisos públicos. En definitiva, Viana formaba parte desa burguesía industrial, progresista e comprometida socialmente, que ademais asumía esa obriga moral, por decirlo de algún xeito, de devolver á sociedade o que a sociedade lles dera a eles, sobre todo cando procedían de extraccións humildes e modestas, como era o caso del. Bueno, boa prova da relevancia que Viana tiña en Vigo no primeiro terzo do século XX é esta referencia no libro de Tratado de Viguismo de Bernardo Bernárdez, onde aquí se fai unha semblanza sobre Alejandro Viana, que dá fe de que era un persoeiro de primeiro nivel na cidade, non? Onde se fala de certas cualidades dele que van a estar sempre moi presentes na súa vida e que tamén se refliten no libro, non? Puntilloso en cuestións do ben público, recto, inflexible e constante ao servicio de toda causa de xustiza. Bueno, por último, respecto á súa vida en Vigo, hai que falar da súa actividade política, porque ao final todo iba parello, a actividade empresarial, a actividade social, ese compromiso público cos demais a través da acción política. Ele é directivo do Partido Republicano Vigués xa en 1914, do partido que dirixe Amado Garra na cidade, é candidato en varias eleccións municipais desa década, e en 1917 é incluso encarcerado polas súas ideas, cando hai unha folga xeral no Estado que cuestiona a monarquía, e el, xunto a moitos todos republicanos, é encarcerado no Castelo do Castro, bota ali 2 meses na cadea ata que hai unha amnistía
e todos eles son liberados. Participa xa na primeiros anos da década dos 20 na fundación tamén dunha organización que vai ser crucial nesa década, que é a Liga de Defensores de Vigo, un movimento social e político que reivindica a rexeneración política na cidade. Esa liga é fundada por Viana, xunto aos seus amigos como Amado Garra, Gregorio Espino, Gómez Román, José Curbera, Miguel Fernández Lema, etc. Cando se produce o cambio político coa ditadura de Primo de Rivera, o goberno encomenda justamente a Liga de Defensores de Vigo, que se paga a cargo da administración municipal do Concello de Vigo, e cando Gregorio Espino se converte no alcalde da cidade e Alejandro Viana é designado concelleiro e tenente alcalde, concelleiro de Facenda. Vai ser na práctica, e iso se pode ver simplemente con un repaso da hemeroteca da época, el vai ser en realidade o motor dese goberno. Espino é máis unha figura institucional, Viana é o que está todos os días defendendo a acción de goberno, dando resposta á oposición, e ademais vai protagonizar e impulsar unha fonda labor de saneamento económico que vai cristalizar, ademais, cuns orzamentos que se van coñecer popular e mediáticamente como os orzamentos Viana, que os presenta, de feito, no Teatro Tamberlí, ateigado de público, no medio, ademais, dunha grandísima polémica cos poderes fácticos da cidade. Vai impulsar un traballo de modernización da administración local e unha política fiscal fundamentada nos principios de xustiza e de equidade. Vai levar adiante un programa de reforzamento dos servizos públicos a través de numerosas municipalizacións como o abastecemento de auga, as pompas fúnebres, o matadoiro ou o servizo farmacéutico, e unha política laboral tamén de respeto e recoñecemento da función pública e de transparencia e igualdade na contratación do persoal municipal. Esa política fiscal, de feito, é moi destacada porque a política fiscal que emprende supón unha revolución realmente na cidade. El era moi exixente, moi inflexible na política recaudatoria, foi moi combativo coa fraude fiscal e moi innovador na aplicación de novas figuras tributarias. Viana, de feito, vai ser obxecto de moitísimos ataques dos sectores económicos e mediáticos vigueses que se miraban perxudicados por unha fiscalidade que gravaba a riqueza, o patrimonio e as rendas máis elevadas. Boa proba é o que el mesmo di, para entender cal é o espírito que lle impulsa el adiante esas políticas. Isto é o que di el no Pueblo Gallego no 96. Non creo que sea pedir mucho a las clases pudientes, entre as que está él, por certo, que de las cantidades que destinan a sus recreos deduzcan unha pequeña parte para acrecentar las cuentas que rinden al erario municipal. El engrandecimiento de las ciudades, del sacrificio de sus moradores sale, y va llegando ya la hora de medir económicamente el cariño que los vigueses sienten por su pueblo. A visión de cidade que el tiña estaba, digamos, a carón destas denominadas posicións culturalistas dos arquitectos Gómez Román e de Antonio Palacios, que pretendían converter Vigo nunha cidade monumental atlántica. Viana, dende o goberno, vai impulsar o avance na urbanización de diferentes espazos da cidade. El vai ser o responsable do alargamento e da apertura de rúas relevantes para o futuro de Vigo, a Rúa Uruguai, a República Argentina, o alargamento de Policarpo Sanz e da Rúa Colón, e a súa abertura coa Rúa Marqués de Valladares, a Praza de Portugal, etc. Viana, de feito, autodefínese como un soñador, e Vigo, realmente, o seu desenvolvemento económico, o seu desenvolvemento urbanístico, social e cultural é a súa maior paixón. Así o dei tamén con estas frases en el Pueblo Gallego, tamén no 96, cando di yo que amo al pueblo de Vigo, le he dado mi salud, mi dinero y mi laboriosidad y energía. Quiero el engrandecimiento de Vigo y trabajaré por conseguirlo. Bueno, como vedes, era ponteareán, pero estaba totalmente enamorado da cidade de Vigo, que acollera xa dende a súa adolescencia. Bueno, no ano 25, Gregorio Espino dimite en decembro e Viana queda de alcalde, en sustitución de Gregorio Espino. Tanto as autoridades gubernamentais como os seus compañeros de corporación como a sociedade en xeral hai un clamor para que el continúe de alcalde, pero ás poucas semanas presenta tamén a súa renuncia polos mesmos motivos que o levaran a facelo o seu amigo Gregorio Espino. E chegamos entón xa a década dos anos 30, empeza xa a aproximarse a proclamación da República. Atopamos a Alejandro Viana, por exemplo, no ano 1930 en Salvaterra de Miño, presidindo un acto anticaciquil, de afirmación galega e republicana, con Otero Pedrallo, con Portela Valladares, con Álvarez Gallego ou con Enrique Peinador, entre outros moitos. Unha vez que se proclama a República, el
afíliase a agrupación ao Servizo da República, que está presidida en Vigo por o seu amigo Gómez Román, pero pouco despois se converte xa no presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra, o partido de Manuel Azaña, que vai ser depois o presidente da República. No ano 33 se presenta ás eleccións como candidato, non se ha elixido deputado nesas eleccións. Aquí des unha entrevista en El Pueblo Gallego, donde fala, nos permite coñecer incluso cal é o seu pensamento político, a súa ideoloxía. E tamén nesta década vai ter unha relación moi estreita cun personaxe da máxima relevancia en Portugal, un país que tiña, como dicíamos antes, moita relación, que é Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que a finais dos anos 20, principios dos 30, se exilia ante a ditadura de Salazar e se instala en Galicia, en concreto na Guarda. Estas cartas que apareceron na Fundación Mario Soares, no arquivo Bernardino Machado, dan fe de que Alejandro Viana era, na práctica, era o anfitrión de Bernardino Machado aquí en Galicia, que se encargaba incluso de comprarlle os zapatos ás súas fillas, como conta en algunhas destas correspondencia, e pagaba incluso a pensión de exiliados portugueses que estaban residindo aquí en Vigo. Ademais, durante esta década, como moitos sabedes, Izquierda Republicana era un partido que tiña unha relación de certa irmandade co Partido Galeguista, sobre todo cando empeza a campaña a pro do Estatuto. Aí vamos ver a Viana presidindo actos no 25 de xullo aquí en Vigo, no Xantar das Barsas, no Banquete das Cabañas, con Castelao, con Valentín Paz Andrade, el obviamente en representación de Izquierda Republicana. Hai correspondencia, isto é unha foto del con persoeiros en Portugal nos anos 30, cartas a Alexandre Bóveda, por exemplo, isto no ano 34, correspondencia tamén de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana, con motivo das eleccións do ano 33, e chegamos ao ano 36, febreiro do 36, hai eleccións de novo ás Cortes Xerais, e Alejandro Viana é de novo candidato na Fronte Popular, con persoeiros tan coñecidos como Castelao, e isto que vedes aquí é unha orla dos deputados que foron escollidos na Fronte Popular en 1939. Nos recados están os diputados galegos, aí ampliado abaixo, como podedes ver, nun círculo Alejandro Viana, en riba de un círculo inconfundible Castelao. A esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que fora alcalde de Pontevedra. Viana era padriño dunha das fillas de Osorio Tafal, con que el tiña unha íntima amizade. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, con quen vai ter unha estreita relación durante toda a guerra. Ben, por certo, foi o candidato máis votado na cidade de Vigo, que daquela eran listas abertas, e el foi o candidato que tivo máis votos aquí na súa cidade de adopción. A partir de aí, ele empeza a exercer a súa actividade de deputado nos meses seguintes, xestiona, por citar un par de exemplos interesantes, fai xestións ante o goberno ante o risco de que rematen as subvencións do Estado para o desguace de buques pesqueiros, que iba a poñer en perigo miles de postos de traballo no sector naval. El reúnese co ministro de Traballo encabezando unha comisión formada por empresarios do sector como Barreras, Masó, Freire, acompañado de Valentín Paz Andrade na súa condición de abogado. El vai intervir tamén en negociacións dun tratado de comercio con Portugal en defensa, en particular, dos intereses do sector madeireiro do noso país. E chegamos ao xuño do ano 39, o 28 de xuño, no que se celebra o referendo do Estatuto de Autonomía. Aquí realmente é onde empezaba o libro, como decía antes Carlos, no ano 36, pouco despois deste acontecemento tan importante. Viana xa ten 60 anos, non é un rapaz, ni moito menos, e ten toda unha vida percorrida, como acabamos de ver así dunha forma rápida e resumida. É un referente, como ben decía antes Carlos, que racha con ese mito de que aquí nunca houbo burguesía industrial, burguesía comprometida coa sociedade, co país. Claro que a houbo, e moitos como Alejandro Viana. O que pasou, como ben sabemos, é que a eliminaron directamente. O que fixeron foi acabar con ela directamente logo do golpe de Estado. A verdade é que nos poderíamos facer a reflexión de que sería este país hoxe en día se non tivera pasado o que pasou, e se persoeiros como Alejandro Viana pudieran ter continuado a súa vida con normalidade e pudieran ter deixado o seu legado tamén con absoluta normalidade no noso país. El ven a Vigo a votar o 28 de xullo para o Estatuto de Autonomía, e o día 29 marcha de novo a Madrid para seguir exercendo as súas responsabilidades como deputado, entre elas a responsabilidade de entregar o Estatuto de Autonomía ao Presidente da República e ao Presidente das Cortes. Aquí vedes a fotografía, precisamente na véspera do golpe de Estado. A esquerda está Viana,
a dereita ali de atrás está Castelao, hai no medio Martínez Garrido, alcalde de Vigo, hai máis alcaldes de cidades galegas, hai deputados, presidentes das deputacións provinciais. E aquí é o momento de facerse unha reflexión importante, ahora que xa coñecemos máis en detalle cal era a vida de Alejandro Viana, quen era Alejandro Viana cando empeza o que se conta e o que se narra no libro, que é a seguinte reflexión. Evidentemente, el o 29 de xuño, cando se marcha a Madrid, o último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a pisar a súa casa, e que nunca máis vai volver a ver a prácticamente ninguén da súa familia, a ningún dos seus sobrinhos, que nunca máis vai volver a ver a meirande parte dos seus amigos do ámbito empresarial, social, político da súa cidade, que nunca máis vai volver a ver a súa cidade de adopción e o seu pobo natal, que vai tardar 11 anos en volver a ver físicamente a súa muller. Era o último que podía imaginarse cando regresa a Madrid o día 29. O último que podía imaginarse que moitos dos seus amigos, moitos dos que están aquí, que esa noite volveron a Madrid no último tren, a Galicia, no último tren, iban a topar a súa morte logo nas seguintes semanas, nos seguintes meses, aquí asasinados. A partir de aí empeza xa toda unha situación que evidentemente para unha persoa como él teria que ser verdadeiramente un shock, a máis co engadido da incertidumbre, porque nós hoxe en día sabemos todo o que pasou e como acabou, pero isto foi o inicio de 5 anos de incertidumbre onde non sabes que vai pasar o día seguinte. Entón, a traxedia da guerra lle vai tocar directamente un dos seus sobrinhos que acollera na súa casa, Javier Estévez Viana, detido, torturado no baixo do Concello de Pontareas e asesinado no cemiterio desta localidade. Outro dos sobrinhos que era médico municipal en Tomiño, alístase no exército republicano como tenente médico, morre en combate en Toledo. El queda como titor dos seus fillos que son orfos tamén de nai, de hora de pai. E durante toda a guerra, bueno, por certo, sobre esta cuestión da tutela, hai unha cuestión moi interesante a comentar. Enrique Blaine, que fora o primeiro alcalde da República de Vigo, que é encarcerado depois do golpe de Estado, que está enfermo e vai morrer no cárcere no ano 36, nas súas últimas vontades decide nomear titor dos seus 7 fillos a Eugenio Fadrique e a Alejandro Viana. Creo que isto dá boa idea de quen era Alejandro Viana para os vigueses nesa altura, non? Que un home como Enrique Blaine, pensando que a guerra podía acabar de outro xeito, decide que os seus fillos queden a cargo de Alejandro Viana e de Eugenio Fadrique. Durante a guerra, el vai estar sempre co goberno republicano en Madrid, en Valencia, en Barcelona, vai participar en todas as sesións das Cortes durante a Guerra Civil. Aquí vedes unha imaxe das sesións das Cortes en Valencia no ano 38, vai participar na sesión máis dramática que se celebra en febreiro do 39 no Castelo de Figueres, nos Sotos, a medianoite, só con 60 deputados dos casi 500 que conformaban as Cortes. É o único diputado xunto con 3 máis de representación galega nesa altura. E o día seguinte, nos días seguintes, como sabedes, todo se ven abaixo, o frente de Cataluña se desmorona e xa se produce a ocupación de toda Cataluña e se produce xa todo ese éxodo de centos de milleiros de persoas que fuxen da guerra, dos bombardeos, dos asasinatos, etc. Cruzan os Pirineos como poden, en condicións inhumanas, como ben decía antes Carlos, estos son en branco e negro, hoxe en día vemos o mesmo en coro, ainda que isto incluso, ainda que as comparacións poden ser a veces odiosas, isto ainda era moito peor todavía que as crises humanitarias que vivimos hoxe en día. Bueno, cando cruzan, o recibimento de Francia deixa moito que desexar. Unha parte grande son dos refugiados, as mulleres, os anciáns, os nenos son distribuídos e dispersados por toda Francia, perden o paradoiro entre eles moitísimos, e a maior parte dos homes en idade, digamos, militar, uns 250.000, son internados en praias, simplemente con alambradas, con vigilancia militar, das primeiras semanas, sin tan sequera teito. Teñen que facer buracos na area para resguardarse das inclemencias do tempo, nun inverno durísimo como foi o do 39, incluso no Mediterráneo francés. Aquí vedes un exemplo, a playa de Argelès-sur-Mer, 90.000 persoas metidas nunha playa, así como chegan co posto, e aí estarán moitos durante meses, incluso algúns durante anos, nestes campos que se chamaban en aquel momento campos de concentración. Bueno, aquí vedes imaxes terroríficas
desa historia, que, por certo, efectivamente, hoxe en día vemos que hai moita sensibilidade, afortunadamente, coas crisis humanitarias que están producindo, o que é triste saber que a grande parte da poboación galega, da poboación española, son absolutos descoñecedores de que iso que hoxe en día lle sensibiliza tanto foi o que viviu este país e a nosa sociedade non hai tantos anos, e hai un descoñecemento total e absoluto desta realidade. Bueno, o libro tamén, ademais de contar a vida de Alejandro Viana, tamén pretende facer xustiza co goberno republicano no exilio, non? Un goberno derrotado, un goberno que cando cruza Francia as poucas semanas se mira xa sin personalidade, que xa non ten recoñecemento internacional, porque Francia recoñece o goberno de Franco a finais de febreiro, por tanto se quedan sen representación diplomática, esa representación diplomática pasa a ser ocupada polos franquistas. Eses dirixentes republicanos que nesa estampida, nese caos, podían marchar cada un a intentar refacer a súa vida, seguramente ninguén lles tería reprochado nada, sin embargo, deciden cumprir coa obriga moral de atender a ese medio millón de refugiados, ese medio millón de persoas. Organizan este servizo, aquí vedes unha ficha do censo de refugiados, o servizo de evacuación de republicanos ou de refugiados españois, unha institución complexísima, con mecanismos de enxeñería financiera, creando un trust en Suiza para manexar todos eses fondos que tiveron a previsión de sacar dende España para poder atender todas as necesidades, porque había ademais un acordo entre Franco e Francia para a devolución de todo o patrimonio que Francia pudiera localizar sacado polos republicanos ao exterior, unha institución, unha organización que no medio desas dificultades vai ser capaz de atender con roupas, con alimentación, con atención sanitaria, alugando castelos, albergues onde meten os mutilados de guerra, os enfermos, pagándolle a familias francesas o acollemento de refugiados, dando subsidios a refugiados, buscándolles emprego no país e así un longo etcétera, algo que fan tamén, entre outras cosas, grazas a protección consular e diplomática do goberno mexicano, que é o único goberno que está á altura das circunstancias. E Alejandro Viana é justamente un exemplo paradigmático dese exemplo que dá o goberno republicano no exilio, desa reacción valente e digna, porque Viana asume dentro desta organización a responsabilidade dunha sección que é a sección de emigración, a que se vai encargar de organizar os embarques colectivos, os fletes dos míticos barcos do exilio que van a levar milleiros e milleiros de refugiados a América. E non é casualidade probablemente que escolleran a Viana, non só porque Osorio Tafall fora inicialmente o director deste servizo, pola confianza que tiña nel Juan Negrín, o presidente do goberno, sino tamén polas súas cualidades. Pensade que Viana sabía moito de fletar barcos, sabía moito de organizar expedicións, ainda que fora de mercadorías, sabía moito de manexar capitais por diferentes países, que era moi necesario nestas circunstancias nas que non podían utilizar ni manexar os fondos económicos con normalidade en Francia. Bueno, ao frente desa responsabilidade, Viana vai ser quen poña en marcha barcos e expedicións tan coñecidas como a do Mexic, como a do Ipanema, de marcha Florencio Delgado Gurrialaga, que se dedicou este ano ao Día das Galegas, outros moitos intelectuais e políticos tamén sobradamente coñecidos de todos e todas nós, o barco Sinaia, por exemplo, tamén o Winnipeg, que é parte de Burdeos, onde Viana está con Pablo Neruda, o poeta chileno, que é o cónsul especial en París do goberno, para fletar este barco con máis de 2.000 refugiados rumbo ao país sudamericano. Bueno, evidentemente os refugiados non ocultaban o seu agradecemento nesas expedicións a México e o seu presidente Lázaro Cárdenas, que ben sería merecedor dun monumento en todas as cidades do noso país, aquí o vedes con nenos que xa foran acollidos durante a guerra. Bueno, avanzamos durante o ano 39, en setembro empeza a Guerra Mundial, Francia entra en guerra, empeza xa unha actitude de hostilidade cara ao servicio de evacuación, e iso coincide justamente cunha nova responsabilidade de Viana. Viana se converte xa no responsable, no director xeral de todo o servicio de evacuación, e coincide con esa hostilidade que se vai traducir en intervencións policiais nas oficinas do SERE, onde se incautan de documentación, de cartos en efectivo, empeza unha causa judicial. Alejandro Viana, igual que os outros dirixentes republicanos, son obxecto de registros domiciliarios, teñen que ir a declarar con frecuencia ao xulgado para intentar explicar de onde proceden eses fondos, que é unha obsesión, ademais, do goberno franquista, intentar recuperalos, e están presionando ao goberno francés para que actúe nesa línea.
Chegamos xa ao ano 40 e, efectivamente, nesas intervencións Viana se ve tamén forzado a sair nunha rolda de prensa diante dos medios de comunicación en París para defender a actuación do servicio de evacuación e probablemente para dicir o que non pensaba, pero era o que conviña dicir nese momento, que é falar ben do goberno francés e da súa adicación e protección dos refugiados. A pesar destas dificultades, se vai seguir prestando esa axuda, facendo chegar toda esa axuda aos refugiados. Aquí tedes un exemplo do que era o día a día do SERE e da actividade general. Esta é unha carta a un delegado do servizo en Perpiñán, onde lle comunica que lle manda 4.000 francos para a construción de prótesis para 22 enfermos. Isto era o día a día da actividade incesante deste servizo para intentar facer máis levadeira a vida de todos eses refugiados que estaban en Francia nesa situación tan tráxica. Durante estes meses iniciais do ano 40, aínda se van facer máis expedicións á República Dominicana e Viana vai ser ademais o delegado en París de sociedades galegas americanas, as sociedades galegas de Bos Aires, as sociedades hispanas confederadas de Nova York, que lle mandan cartos e lle mandan relacións de refugiados para que los localice, lle tramite os visados, os permisos de residencia e con eses cartos lle pague as viaxes en barcos de liña regular. Con toda esa actividade saen aproximadamente sobre 17.000 persoas de Francia rumbo a América durante todos estes meses. E chegamos xa ao verán do ano 40, o mes de xuño, os alemáns entran en Francia, ocupan París no mes de xuño, 2 días antes de que os nazis entren en París. Viana escapa xunto milleiros de persoas rumbo a Burdeos. Ali vai ser capaz aínda de fletar un último barco, o Cuba, onde marchan 500 refugiados, os poucos traballadores que quedaban aínda en Francia do SERE. El non marcha, el permanece en Burdeos, de feito, permanece xestionando o aloxamento de Juan Negrín, de Casares Quiroga, de 15 dirigentes republicanos que consiguen finalmente escapar nun barco carboiro grego escondidos con identidade falsa baixo protección mexicana, pero Alejandro Viana tampouco marcha nese barco. Eu, a verdade, ao principio non entendía. Isto é unha postal que ele manda a súa irmán Consuelo en Pontareas, donde únicamente lle di que confirma a súa postal, que continúa sen novedade. Ese cuño que vedes aí, o cuño da censura militar, non decía nada, pero decía moito. Estaba dicindo que se atopaba en Burdeos, o que podía ser, como ao final foi, problemático. Como digo, eu non sabía por que non marchara ata que se publica a correspondencia do embaixador de París nesas datas, e nesa correspondencia aparece unha carta de Alejandro Viana onde el mesmo explica dunha forma moi sinxela. Di que decidiu quedarse en Burdeos porque consideraba que a súa obriga era a de seguir atendendo moral e materialmente aos refugiados que todavía permanecían no país. É dicir, aplica aquela máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco. E o fai sabendo que dificilmente vai poder axudar moito máis. Burdeos está xa sometido a bombardeos, se fala xa de que vai haber un armisticio, que os alemáns van a ocupar Francia, e ainda así se queda sabendo que arrisca tamén a súa vida. E efectivamente arrisca porque, como moitos sabedes, unha vez que se firma o armisticio e os alemáns ocupan Francia, xa Franco ten as complicidades necesarias para a súa vinganza, se empezan a producir os primeiros secuestros, o secuestro do presidente da Generalitat, Luis Companys, o secuestro de Fernández Vega, o doutor Fernández Vega de Pontareas, íntimo amigo de Viana, que fora gobernador civil en Málaga, que é entregado a Franco e é fusilado. E Viana, tamén o conta na súa correspondencia, é obxecto dunha tentativa de secuestro da Falange e da Gestapo, que consigue eludir grazas a unha confidencia. Se esconden nas noites seguintes nos arredores de Burdeos, ele e os seus amigos, ata que deciden cruzar a pé e autostop todo Francia, de oeste a leste, hasta esta pequena vila, la Huelobés, a poucos kilómetros da fronteira con Suiza. Aí quedan escondidos en contacto coa embaixada mexicana e co consulado mexicano de Marsella para intentar conseguir un barco. En novembro do 40 teñen expectativa de facelo, van a Sanary-sur-Mer, pero ese embarque se frustra pola intervención da Falange e da Gestapo, teñen que seguir agardando nesa incerteza, ata que finalmente en xaneiro do 41, agora sí por fin, 200 republicanos consiguen subir o barco Alsina, onde van centos de xudeos e persoas de outras nacionalidades que fuxen da barbarie nazi en Europa. Era unha viaxe que tiña que leválos en 20 días a Bos Aires para poñer fin xa a todas estas penalidades, e ao final se acaba convertindo nunha nova odisea, como se dunha maldición se tratara, por África, fan escala en Dakar os poucos días e se ven imposibilitados de continuar a viaxe, non poden cruzar o Atlántico porque non teñen o permiso
dos ingleses e teñen risco de ser afundidos. Teñen que quedar vivindo no barco durante 5 meses en condicións durísimas e aí Alejandro Viana sorprendentemente vai ter outra vez a oportunidade de axudar os refugiados. Recibe 100.000 francos dende o goberno republicano no exilio en Londres e distribúe eses 100.000 francos entre todos os pasaxeiros para que podan subsistir durante eses duros meses. Son devoltos a Casablanca, é un protectorado francés, co risco de que poden ser entregados a Franco. Nos primeiros días son internados nun campo de concentración, consiguen sair grazas á intermediación do consulado da Argentina. El se instala nun hotel e aí comeza a facer de novo xestións co consulado de México en Marsella, con unha organización xudea que fleta barcos dende Lisboa, a Icen, cos seus amigos en Inglaterra. Esta é unha carta a Pablo de Azcárate, o ex-embaixador da República en Londres, onde lle está explicando as xestións que está facendo para conseguir que un barco que salga de Lisboa faga escala en Casablanca e poda recoller a eses refugiados. Despois de moitas xestións, tanto del como de outras organizacións humanitarias, consiguen por fin en outubro do 41 embarcar neste buque portugués, o Cuanza, que agora sí os vai levar xa a México, donde vai entrar por Veracruz o 18 de novembro do ano 41. A súa muller chegará uns anos despois, no ano 47, e ele en México vai ser capaz de refacer a súa vida, vai comprar unha farmacia duns emigrantes ponteareáns, a vai convertir nun próspero negocio onde vai traballar o alcalde republicano de Pontareas, que tamén estaba exiliado en México DF, vai participar en toda a vida social do exilio na capital mexicana, vai participar tamén nas sesións de cortes que se celebran no exilio no ano 45 en México, onde se vai reencontrar cos seus vellos amigos como Castelao, Tafal, etcétera, etcétera, e xa, co paso dos anos, empezou a declinar da súa vida, e xa no ano 52, o vemos aí xa postrado nunha cadeira de rodas, falece o 30 de abril do ano 52, se cumpriron hai un mes e medio 70 anos do seu falecemento. Bueno, eu dicía ao principio que fora como un acto de resurrección, facer todo este traballo, pero tamén foi un acto tamén de xustiza, non? Parece un pouco incrível que unha vida así fora absolutamente descoñecida, xa non a vida, sino incluso o persoeiro, porque a maior parte da xente ni siquiera escoitou falar nunca de Alejandro Viana, a pesar de que o vimos digamos, relacionado con infinidade de persoaxes que son sobradamente coñecidos por parte de toda a poboación. Realmente isto non é máis que unha mostra, antes o comentaba Carlos, da anomalía democrática tamén que supuxo o paso da ditadura á democracia no Estado español, non? De que non se fixera este traballo de recuperación da memoria, de restauración, de dignificación de vidas como a de Alejandro Viana, que ademais, desde o punto de vista comparativo, algo sangrante. Si vemos que outros países aos que isto lle tocou tangencialmente teñen un recoñecemento a persoas que fixeron cousas parecidas e o mellor menos meritorias desde o punto de vista do risco que correu el. O caso de Portugal, Aristides de Sousa, cónsul en Burdeos, nas mesmas datas que está Liviana, que dá visados a xudeos para poder escapar, Gilberto Bosques, o exiliar mexicano, todos eles, se buscades en internet, teñen recoñecementos increíbles, moitísimas publicacións, traballos, homenaxes, museos, etcétera, etcétera. Bueno, o certo é que aquí, a día de hoxe, non teño un recoñecemento, ni siquiera en Pontareas, ni siquiera en Vigo, que é algo que tenemos ahora xa que remediar, obviamente, non? Pero esa é a realidade e tristemente vemos que incluso cando se fala hoxendía da memoria histórica, pois se fala non sin polémica, non? Ainda se discute se debe facer, se non, se reabrir feridas, etcétera, etcétera, non? Ao final todas estas cousas, se se acaban rescatando e non quedan aí ocultas para o resto da nosa vida, é por casualidades e por voluntarismo. No meu caso é moi evidente, a casualidade, como avó, guardará na memoria seu tío, como avó vivira moitos anos, hasta os 101 anos, con moitísima lucidez, que a casualidade de que un día relacionara os datos e se me dera por preguntar algo como avó non falaba absolutamente nada, nin daba detalles xa no ano 2000, e o voluntarismo de logo decidir dedicarlle centos de horas a buscar en infinidade de arquivos unha documentación que estaba moi, moi dispersa. Todos coñecemos a célebre frase de que os povos que non coñecen a súa historia están condenados a repetila, e eu engadiría que coñecer a nosa historia, a boa historia, é o que nos permitirá aspirar a ser dignos herdeiros deses valores que encarnou Viana, eses valores de xustiza, de xenerosidade, de compromiso e de entrega aos demais, que seguro que nos farán moito mellores como sociedade. Moitas grazas.
Bueno, pues espero que hayan gozado de la historia de Alejandro Viana, que contou Roberto moi sintetizada, pero dende o principio, dende a súa mocidade, como dicíamos en... Perdón, Edurne, non fixen spoiler, hai moitas cousas no libro que non contei, Se vai pensar que xa está todo contado. Pois iso, que agardo que sexa de curiosidade. Eu quisera comezar este coloquio facendo unha reflexión que fixemos moitas veces, non? Que é incrible que con toda a documentación que hai, todas as cartas que escribiu Alejandro Viana aos delegados do SERE en Orán, en Perpiñán, en Burdeos, él estaba en París, en estos tres sitios básicamente. Carcassonne. É increíble que con toda esa documentación fose un nome completamente esquecido. O sea, tes razón que é cousa do voluntarismo e da casualidade o revolver, pero como é posible? E logo, esas cartas non falan de feitos. Falan, ademais de feitos, falan da humanidade de Viana, porque están escritas nun tono, porque fala de unas cousas tan materiais, necesidades materiais destas persoas, de persoas en concreto das que dá nomes e apelidos cando pide axuda a un delegado e tal. Destacabas unha vez esa humanidade del que se transmite nas cartas. É un libro de historia, pero un libro que podería ser unha novela incluso, ¿no? Porque está o personaxe tamén moi ben reflectido. Bueno, a historia é moi épica, sobre todo a partir do 36, daba para un guión de cine, de película. O problema é que nos non temos un Spielberg que mire por estas cousas, non? Porque dar, evidentemente, sí que daba. Afortunadamente, os materiais foron o que axudaron precisamente a que o libro sexa, creo que, entretido, ameno, fácil de ler para ser unha biografía e un ensayo que normalmente é máis complicado, non? Porque, como ben dicías, a máis daquela escribían con outro tipo de vocabulario, coidaban moito máis as expresións e realmente falan casi dunha forma literaria, non? E eses materiais a mí me permitiron, pois, poñelos a eles a falar no libro, non? Hai moita correspondencia, por momentos parece que son diálogos, e ademais, en moita desa correspondencia tamén hai sentimentos, non? Hai moitísimo sentimento, ele era unha persoa moi sentimental tamén, e transmitía eses sentimentos aos destinatarios desas cartas. Hai momentos que di que non que entende que os refugiados os critiquen. Bueno, realmente ten frases no libro que transmiten unha gran humanidade, unha gran empatía, non? Por todas as persoas que están pasando mal, cando ele se podía ter marchado perfectamente para México, tiña xa dous sobrinhos ali exiliados, tiña a salvo a maior parte do seu patrimonio, unha que se perdeu a guerra, cruza os Pirineos, podía ter marchado para México, ninguén lle iba a botar en cara que o fixese, e sin embargo, pois, decide asumir esa obriga moral e o fai dese xeito, non? Entón, bueno, nese sentido sí que o libro ten un punto de psicología, no sentido de que, bueno, transmite como é el, non? Psicolóxicamente, como son os seus valores, os seus principios, incluso esa rectitude, esa dignidade, pois é así porque el era así e o plasmou afortunadamente en documentos que afortunadamente tamén apareceron. Que non se soubera moito, ten tamén certas explicacións. E hai que ter en conta que non tivo fillos. Morreu xa no 52, é dicir, xa no inicio do exilio en Francia. A muller non tiña nada que ver co seu mundo político. E, ademais, o seu partido desapareceu, co cal non había tampouco facilidade para que ese legado se pudiera transmitir. Os galeguistas, outro tipo de organizacións, pois eso, había unha organización que podía preocuparse de manter viva a chama do legado de persoas que, entón, nel confluen ainda por riba certas circunstancias que explican ainda máis que quedara totalmente esquecido. E todo iso quedara totalmente espallado. Estas cartas estaban na Fundación Sabino Arana, a maior parte delas. Claro, ali hai miles e miles de documentos. Entón, non hai unha cousa específica sobre Viana nun lugar. Isto, ao final, foi como un puzzle donde fui atopando miles e miles de pezas e a sorte que tiven é que prácticamente non me quedou ninguna peza pendente de atopar, non? Está todo completo. Non sei se alguna persoa do público quere facer alguna pregunta ou algún comentario. Sí, aquí hai un señor dese micro.
Este servicio de refugiados que con ese empeño increíble llevó este hombre adelante, ¿alguna vez se ocupó de los que huían a Portugal o no se pudo hacer nada por ellos? Porque yo conozco algunos casos y sé que no se pudo hacer nada por ellos, prácticamente por la dictadura, pero ¿hubo algún interés en ocuparse de ellos? Bueno, eu o que teño documentado é durante a guerra sí que o grupo ademais de galegos en concreto estamos moi unidos e cohesionados con organizacións como Solidaridade Galega Antifeixista, se facían xestións para repatriar a zona aínda controlada polos republicanos a compañeiros, de feito hai referencias cartas de Alejandro Viana onde fai xestións ante membros do goberno republicano para, digamos, avalar a entrada na zona republicana de persoas que veñen, que saíron por Portugal e logo veñen en barco. E no que é dende Francia, non. O SERE como tal, non. É dicir, o SERE simplemente está atendendo os que están en Francia, pero sí é certo que Viana, e tamén saen algunhas referencias no libro, precisamente polas súas relacións que tiña con Portugal, sí que axuda a refugiados republicanos en Francia, a familiares deles que se atopan en Portugal. Bueno, hai unha serie de correspondencia donde fai contactos con un delegado do SER en concreto que ten a súa muller e outros familiares en Portugal e el fai xestións cos portugueses para axudalos a sair de Portugal. O fai xa a título particular, individual, pola relación que tiña con empresas portuguesas. De feito, en esa carta que mirábamos antes, el fala cos seus amigos en Londres pedíndolle que deposite unha cantidad de diñeiros nun apartado de correos dunha empresa conserveira de Matosiños, que ainda existe, por certo, e é o único que hai de cuestións relativas a Portugal. O SERE, como servicio de evacuación, non ten representación en Portugal, ni a todo, mas, lógicamente sería imposible, non, coa ditadura de Salazar. Alguna pregunta máis? Gracias. Bueno, primeiro de todo, parabéns, Roberto Mera, e parabéns, Edurne Baines. Isto é un resumo espléndido, da vida de Alejandro Viana, pero canto é o traballo real, cantas follas, canto volumen, e se podemos ter acceso a todo ese traballo, a toda esa tese doctoral que fixeches, porque entendemos que isto, repito, é un resumo espléndido, pero quería saber se en algún lugar está todo ese ímprobo e abundantísimo traballo para abondar máis tanto na vida de Alejandro como neste periplo dos refugiados republicanos, e podemos o lugar onde poderíamos acceder. Moitas grazas. Moitas grazas, Isabel. Bueno, efectivamente, o traballo empeza no ano 36. Eu espero algún día publicar a outra parte da vida de Alejandro Viana, que se refire a Vigo, pero bueno, ahora estamos nesta que a máis épica ou a máis, e a que trascende Vigo, non? E trascende realmente incluso o noso país, Galicia. O traballo de investigación, que é unha biografía, pero é un traballo académico, moi denso, con moitísimos, con 1500 notas a pé de páxina, citando todas as fontes de onde sae esa información. Trasladado a este libro, este formato de libro que ten 260 páxinas, estaríamos falando de un libro de 1400 páxinas, 1500 páxinas, o que nos dá unha idea cuantitativa do que é a información disponible e o que foi a vida de Alejandro Viana, non? Claro, eu cando tiven que resumilo, por un lado, sufrín bastante, porque non sabía que recortar, porque todo me parecía importante, hubo que cargarse dun plumazo todo anterior ao 36, porque senón era imposible. Eu non quería publicar un libro que fora un tocho que é moi interesante para investigadores, como ti ahora comentas, pero que ao final iba a ser para poñer nunha estantería e que apenas lera ninguén. A historia me merecía facelo de forma que pudiera chegar de xeito doado e agradable a máxima poboación posible. Pero ese, digamos, ese sacrificio que había que facer, ao final atopamos unha forma de resolvelo, e isto non estaba preparado, ainda que Isabel, amiga miña, non sabía que iba a facer esta pregunta, pero que unha presentación se me colou, que me din conta antes, tal, unha última imaxe, e justamente a solución, que foi facer unha páxina web, que miraches tamén no audiovisual ao principio, que é alejandroviana.gal, moi modesta, pero moi práctica, porque se trata que precisamente para poñer a disposición da sociedade todo o material e toda
a información. Aí están todas as fotos que atopei, que son dúcias de fotografías, que tamén facelas públicas pode servir para que haxa xente que me informe da identidade de persoas que saben que eu non coñezo quen son. E aquí en breve vai estar disponible, ahora non está aínda, porque queremos acompasado ben coa estrutura do libro na parte relativa ao 36 en adiante, vai estar accesible tamén en PDF o traballo completo de investigación para que lle interese e sobre todo para os investigadores que, como no meu caso, cando fixen este traballo, sí que agradecíamos atopar eses libros enormes que casi ninguén lee, pero onde atopas información valiosísima, non? Entón, dese xeito, pois conseguimos, digamos, facer compatible as dúas cousas, non? Faime sinais de que temos que ir rematando e que temos tempo para unha preguntiña máis. Sí. Dúas. Rapidito, Roberto, nas contestacións para facer dúas. Vale. Bueno, eu tamén douche os parabéns polo traballo feito. Unha pregunta que curiosa, desde o meu punto de vista. Houbo algunha relación entre Alexandre Viana e o Fresco? O Fresco foi un personaxe pontareán tamén, que foi, bueno, morto cando fuxía para Portugal. Non sei, tens algún documento, algunha cousa onde estes dous personaxes se coñeceran? Gracias. Yo vengo de Argentina, de Buenos Aires. Me parece muy conmovedor y muy interesante todo lo que escuché. Y sería muy bueno que pudiéramos llevar esto a Argentina, a Buenos Aires, porque lo que ha quedado de la inmigración gallega, para nosotros los españoles son todos gallegos, aunque no vengan de Galicia, pero digamos para los españoles, salir de esta visión romántica que ha quedado del inmigrante que viene a forjarse un porvenir. Hay una historia detrás y, como tú dijiste al principio, la memoria. Y me parece que sería muy importante en estos momentos que vive el mundo rescatar esa memoria. Por eso me parecería fantástico, muy bueno que pudieras hacerlo conocer en los círculos que hay en Buenos Aires y salir de esa visión naif, romántica que quedó de la inmigración. Nada más, valoro muchísimo el trabajo y la exposición. Bueno, contestando a primeira pregunta, Manuel, non teño documentado relación con el. Igual que non teño documentado que fora masón, e o máis probable que fora. O libro é moi riguroso nese sentido, por de formación profesional, todo o que digo ten que estar probado e demostrado, pero non atopei ninguna relación, pero é casi seguro que se coñecían. Naquela época todos estos se coñecían e tiñan relación entre eles, outra cosa que non quedara plasmada en algún documento, que calquer día pode ser que apareza algunha referencia de algún acto onde coincidían ou coincidiron o mellor os dous. Sí que atopei na búsqueda cousas do Fresco, na investigación, xornais onde ainda se falaba del cando se levaba o tempo morto como se fora o Cid Campeador, non? Contando as súas fazañas polos montes da comarca do Condado. E con respecto ao que comentabas ti, bueno, nese sentido hai unha boa noticia que se vai publicar próximamente o libro en castelán e, polo tanto, é unha maneira de poder chegar non só ao resto do Estado, senón sobre todo a México e a Argentina, onde hai moitos descendentes dos que marcharon precisamente nos barcos que fletou Alejandro Viana e que, bueno, pues probablemente podan ter interese en coñecer esta historia. E en Buenos Aires e en Argentina, me terei que falar contigo a acabar a ver como fago para ir alá, porque estes últimos meses descubrí en internet unha tese doutoral donde me fixo saber que hai arquivos, nos arquivos das sociedades galegas de Buenos Aires, hai muitísima correspondencia de Alejandro Viana precisamente por ese labor que facía como representante en París desas sociedades, algo que tampouco coñecía e que están efectivamente nos arquivos en Argentina, non? Como tantas cosas que seguirán aparecendo nos próximos tempos probablemente. Moitas grazas.